tardes a todos. Muy agradecido en nombre del señor alcalde do Concello de Betanzos por estar todos aquí nun día que non apetece moito sair da casa. Esta é a segunda conferencia do ciclo. Outro día falou Xavier López e hoxe temos a Xesús Fraga co título de Betanzos a Untia, Memoria e Ficción. Este ano quixemos darlle a palabra aos nosos grandes escritores, porque hai 30 anos, cando empecé aquí en Betanzos, dicíase que aquí había, non sei, políticos, tal, pero escritores non había. Pois agora sí temos escritores, vos escritores, escritores premiados, escritores recoñecidos, e Xesús é un dos nosos vos e xenerosos escritores de Betanzos. É un orgullo para nós. E pensamos que este foro do ciclo de conferencias do Honorio Brigantino era unha ocasión tamén para abrir un pouco a liña de non solamente os investigadores do Honorio Brigantino, senón abrir un pouco máis a xente que ten algo que dicir. Antes de presentar a Xesús Fraga, pues aproveito tamén para dicir que o próximo xoves estará con nos Tucho Calvo, co título Regresos a Betanzos, despois Eduardo Fuentes, que o temos hoxe aquí, que é un profesor da Universidade de Santiago, un betanceiro, co título Os Irmáns García Naveira e o Dereito a unha Boa Educación para Todos, e finalmente a arquitecta do Concello de Betanzos, Ana Fonticova, e outra arquitecta, Beatriz Lucas, falarán dun tema clásico, que é sempre o gran problema, o que lle damos moitas voltas, que é o casco histórico. Novos espacios para novos tiempos, casco histórico de Betanzos. Moi ben, pois, Xesús Fraga naceu en 1971, é un rapaz aínda, en Londres, onde emigrou a súa familia natural de Betanzos, que todos coñecemos. Dende 1996 é xornalista de La Voz de Galicia, onde se ocupa da información cultural dende o ano 2001. Durante 6 anos co-dirixiu o programa cultural Biblioteca Galega en Radio Voz e tamén o programa cultural Biblioteca e tamén colaborou, perdón, co programa literario da TVG Libro Aberto. Como escritor publicou entre outros libros A Zeta sobre a emigración galega en Londres e Solimán, unha novela de iniciación que se desenvolve en Betanzos. No eido xuvenil publicou as novelas O Elefante Branco e Reo, premiadas con Martín Sarmiento e o Raíña Lupa, respectivamente. Tamén é traductor ao galego de autores como Barnes e Nabokov, e publicou con Ana Couceiro un receitario de amoras e froitos similares. Con todos nós, Xesús Fraga. Moi ben, pois moitas grazas por convidarme a participar no ciclo de conferencias do anuario. Para min é, bueno, é unha publicación que sigo con moito interese dende hai anos. Creo que o número máis antigo que teño en casa é do 83, aínda que teño algunhas lagoas que, bueno, de vez en cando intentarei suplir consultando os PDFs en internet. Atopei información moi valiosa sobre Betanzos nos anuarios, tanto como escritor como betanceiro, e creo que o anuario contribúe a un mellor coñecemento do que somos e tamén de donde vimos. Creo que unha publicación desta calidade suma coñecemento e tamén é un gran prestixio para Betanzos. Creo que cousas así convén mimalas. Moitas grazas tamén a vostedes por achegarse a compartir este tempo alrededor dos libros e da literatura, e tamén por esta introdución, Alfredo. É unha sensación extraña a de escoitar estas versións resumidas do que é a vida dunha persoa, que condensa en 4 ou 5 frases bastantes máis anos de existencia, aínda que Alfredo teime en calificarme de novo, pasa que a procesión vai por dentro. Son estes fitos os relacionados coa literatura que aquí nos convoca, pero poderían ser moitos outros. Eu tamén son fillo, fun neto, son pai e quizáis algún día sospero se xa avó. As nosas vidas poden parecernos moi semellantes, pero son tan diferentes que son completamente irrepetibles. Como tamén é irrepetible o relato que desas vidas facemos.
o que adoitamos chamar biografía ou autobiografía, se quen a escribe é o dono da vida que se conta. Precisamente, vivir para contalo. Ese é o título do primeiro volume da autobiografía de Gabriel García Márquez. Lamentablemente non chegou a escribir ningún máis. Vivimos para contar, pero tamén a nosa propia vida podemos considerala un conto. Cando lembramos, cando reflexionamos sobre o noso presente, cando soñamos expertos tratando de imaginar o que nos vai deparar o futuro, todos esos pensamentos están formulados como unha narración, como un conto. O que facemos é contarnos a nosa vida e a nos mesmos como un conto. Igual que os demais, tamén a nos nos converten en personaxes. Como dicía antes, somos fillos, somos netos, somos pais, somos avós. Tamén somos amigos, somos compañeiros, algúns son políticos, outros son mestres, outros farmacéuticos, outros zapateiros, outros albanéis. A nosa vida se divide en moitas facianas e cada unha leva aparellada unha narración específica e a nosa existencia non deixa de ser a suma de todas elas, a que nos contamos nós, a nos mesmos e tamén como nos contan os demais. Haberá quen prefira pensar na súa vida en termos máis que de conto, mellor de novela. Seguramente escoitaría moitas veces algunha persoa que lles conta iso de a miña vida si que é unha novela. Ou fulano ou mengana levou unha vida verdadeiramente de novela. Asociamos o novelesco ao aventureiro, ao inverosímil, ao extraordinario, e pensamos que para unha vida podamos cualificala como apta para unha novela, ten que estar repleta de accións, de viaxes, de sucesos fora do común que fan que esa vida sexa singular, cando en realidade, como xa sabemos, cada vida non deixa de ser singular de por sí e irrepetible. Tamén é habitual escoitar iso de se yo contase non mo creería. Cantas veces nos teñen dito iso, non? Xustamente antes de contar algo para que precisamente o creamos, non? Tamén damos por sentado que o da novela é o reino da fabulación, do inventado. Cada vez que abrimos unha novela, estamos asinando un pacto, un contrato co seu autor. O que el nos propón dentro do libro é unha ficción, algo que é o producto da súa imaginación, e non sabémolo, pero estamos dispostos a deixar en suspenso a nosa incredulidade mentres lemos as páxinas. Pode tratarse da historia máis fantástica que para nós será verdade mentres ese pacto non se rompa. E para que iso non suceda, o lector debe ter unha actitude predisposta, pero a meirande parte do éxito depende precisamente da habilidade do escritor. Por citar outra vez a García Márquez, que como gran escritor nos deixaba moitas frases moi citables, un escritor pode escribir o que queira, sempre que o crean. Así que disto se trata de crer ou de non crer. Cando imos ao cine, en realidade estamos vendo fotografías, imaxes fixas. Son fotogramas que se moven, que non las pasan a unha determinada velocidade, 24 fotogramas por segundo. E así consiguen facernos crer que ese movimento existe en realidade. Pero non deixa de ser unha ilusión que está completada pola nosa retina que o proxecta no noso cerebro. Do mesmo xeito, tamén nós proxectamos no noso maxín o que nos conta o escritor con palabras. Palabras que escolleu para narrar uns feitos que tamén escolleu, así como tamén a orde na que nos presenta, a sucesión de escenas, os capítulos, etc. Do seu talento para conseguir isto depende de que o pacto non se rompa, de que o contrato siga sendo vixente. Hai veces que un detalle pequeno, un detalle cativo, pode estragalo todo. Igual que nesas películas de romanos malas, non, que se facían hai anos, vemos un reloxo de pulso, por exemplo, ou nunha de vaqueiros, vemos como o heroe cabalga en dirección ao solpor, e xustamente por riba del no ceo albiscamos un ronsel que é o que deixa un avión a reacción, que no oeste aínda non nos fabricaban. Así que o pacto nesas circunstancias quebrase. Son elementos que nos parecen inverosímiles e espertan o incrédulo que levamos sempre dentro de nós.
Ainda que ás veces son os máis fantasiosos ou os que non encaixan coas personalidades dos personaxes a quen, a forza de tratalos na lectura do libro, empezamos a coñecelos e a considerar ás veces como máis reais que a xente de carne e oso. Outras veces é o lector o que non asume a súa parte do pacto e non quere deixarse levar pola novela. Por exemplo, na súa primeira novela, Luna de Lobos, o escritor Julio Llamazares baseouse nos contos de fuxidos que escoitaba de cativo para construir unha narración sobre a vida que levaban os maquis nos montes de León. Hai unha escena na que un deles, un dos maquis, baixa pola noite, cando ninguén o ve, a segar o prado dunha das familias que os axudaban no monte. É un acto de xenerosidade e tamén de risco que algún dos críticos que escribiu sobre o libro sinalou como un exceso de imaginación por parte do escritor. Ao revés, ese era un dos poucos elementos que Llamazares tomara da vida real, unha anécdota verídica que precisamente fai de áncora para amarrar mellor a narración na realidade. Todo o demais é imaginación, pero unha imaginación que consegue situarnos xusto a carón deses maquis, a quen o tempo e o monte converten cada vez máis en lobos, dai o título. Aquí cobra sentido a definición que dá Julian Barnes da literatura: mentiras fermosas que contan a verdade. O novelista, o escritor, conta mentiras, conta cousas inventadas, pero en realidade está chegando á verdade. É unha verdade que nos di máis de nós mesmos por como está contada. Poden facer a prova. A maioría de quen nos din que a súa vida é unha novela, como dicíamos antes, nunca, nunca chegarán a escribila. En os poucos casos que así o fan, o resultado, dende o punto de vista da calidade literaria, adoita ser decepcionante. Así que vivir para contar. Pero tanto máis importante é saber contar o que se viviu, o que se imaginou. Isto tamén funciona para as autobiografías ou as memorias. Igual que co novelista ou o contista establecemos un pacto e en virtude do cal suspendemos a nosa incredulidade, estamos dispostos a aceptar todo o que nos din as súas páxinas, nos casos que nos ocupan nas autobiografías e nas memorias, asinamos outro tipo diferente de convenio, non? É un que o teórico francés Philippe Lejeune denominou o pacto autobiográfico. E non é máis que a coincidencia entre autor, narrador e suxeito da narración. O lector acepta que alguén lle está contando a súa vida. E o autor comprométese a que o que conta non só é verosímil, sino que ademais está contando a verdade da súa vida. Bueno, está claro, non? Que quen fai a lei tamén fai a trampa. E non é necesario que o autobiografiado nos minta. Pode ocultar, pode disimular, pode distorsionar, pode revirar, pode darlle a volta aos acontecementos da súa vida. Incluso, se non hai ánimo ocultatorio, a simple escolla de palabras e secuencias e como el decide presentarnos a súa vida determina que unha autobiografía sexa contada dunha forma ou doutra. A novelas e autobiografías temos que engadir a autoficción, que é un termo acuñado recentemente, en 1977, por Serge Dubrovsky, outro francés, que son os que se ocupan da teoría destas cousas, e que non se deixa definir coa facilidade de outros termos. Pero imos simplificar, vamos a referirnos a autoficción como unha mestura precisamente de autobiografía e de ficción. Unha vida, a do propio autor, narrada como se fose unha novela. Pero se na novela suspendíamos a nosa incredulidade para aceptar como verídico o que sabíamos que era unha invención, en autobiografía asumimos que o que nos está contando o autor é a verdade, na autoficción os lindeiros son moito máis confusos e moitas veces os escritores movemos os marcos para contribuir a que ese intercambio entre ficción e vida sexa moito máis fluido. Para falar dese xénero ambiguo que é autoficción, podemos traer aquí dous libros que eu escribín. A intención non é tanto falar de min,
Ainda que o feito de que eu os escribise facilita as cousas para contar aquí esta conferencia, sinón que traio precisamente estes libros aquí polo que poida haber de Betanzos, dos betanceiros, nas súas páxinas. Son os que están aquí na proxectados na pantalla, os que teño un exemplar de cada un, este meu, este de miña nai, porque os que tiña xa os regalei todos e quedei sin eles. No primeiro, a Zeta é o nome que reciben os planos que se mercan en Londres para orientarse na cidade. Nese a Zeta aparece Betanzos indirectamente, xa que o escenario principal é Londres, que é a cidade na que eu nacín. Ben porque nel acontecen algunhas das historias que se narran nas súas páxinas, ou ben porque se evoca a cidade fora dela, na distancia e tamén na lembranza. Dende o comezo do libro hai unha certa vocación autoficcional, como queda manifesto na reproducción nas súas páxinas do primeiro pasaporte que eu tiven varios pasaportes. Este é o primeiro que eu tiven, pois non sei exactamente cantos anos podía ter, 2 ou 3 anos. Fai alusión tamén a novela precisamente a ese pasaporte. A través del os pasaportes son válidos para viaxar, aínda que no meu, como aínda foi acuñado no franquismo, non podía viaxar nin a Unión Soviética, nin a Mongolia exterior, nin a Vietnam, nin a Cuba. Casi todas as viaxes foron entre Londres e o aeroporto de Santiago de Compostela. Pero se os pasaportes son salvoconductos para viaxar, eu con este meu primeiro pasaporte viaxei a miña infancia. A través de pequenas viñetas, a miña intención era elevar o que durante anos eran anécdotas da miña nenez e que o paso do tempo, xunto coa transformación da miña ollada, da miña perspectiva, converten en episodios significativos cargados precisamente de vida. Por exemplo, un arrouto de rebeldía escolar, o sabor agridoce que dos pomelos que tomaban o almorzo, para min unha verdadeira Madalena de Proust, o recordo borroso dun amigo da gardería, do que malia pasar xa 40 anos, aínda me lembro do seu nome e non da súa cara. No fondo, un intento de darlle a volta á frecha do tempo e regresar a ese paraíso ficcional que moitos nos fabricamos. E tamén un intento de procurar o meu ex-eu futuro. En Londres, precisamente, hai anos convidaronme a dar unha conferencia no Colexio Español Cañada Blanche, en Portobelo, moi preto do restaurante Galicia. Cos cartos que me pagaron imprimín a conferencia dándolle forma deste libro. Un amigo meu montara unha imprenta e, bueno, hai que axudar os amigos, non? Mandeille unha chea de exemplares á biblioteca do colexio e tamén repartín entre os amigos para que pudesen coñecer esa historia emigrante da miña familia, non? Falaba eu dos ex-eus. Que son os ex-eus? Imos a pararnos un pouquiño aquí a explicálo, non? Na nosa vida temos moitísimas encrucilladas e cruzamentos nos que temos que decidir por que camiño seguimos, non? Nos collemos un deses camiños, pero ben podemos coller outros. Bueno, pois, mentres nos camiñamos polo camiño, por ese carreiro que nos collimos, en realidade, polos camiños que non collemos, están camiñando fantasmas nosos. Son os fantasmas do que poidemos ser e non chegamos a ser, porque non soubemos, ou non quixemos, ou non nos deixaron. En Londres habita un deses ex-eus meus, un mozo e logo adulto que eu sería de ficar alá en Londres e non volver para Galicia cando eu teña 5 anos. E cando eu volvo a Londres, eu intento buscar a ese ex-eu meu futuro nesa encrucillada onde deixou de ser eu para ser ex-eu. Pode parecer un pouco lioso, non? Pero digamos que eu son eu, pero teño ex-eus, os eus que eu puiden ser e non cheguei a ser, non? Nesa exploración literaria hai algo de autocoñecemento, de búsqueda nun mesmo,
e tamén de terapia. Eu teño un amigo escritor que di que ele escribe porque así aforra moito en psicólogos, saínos de balde e ademais a xente merca os nosos libros. Bueno, pois atopamos ou tratamos de buscarlle unha explicación a algo que nos obsesiona, non? Javier Cercas di que unha novela é a resposta a unha pregunta, pero que a resposta a esa pregunta é precisamente a novela en sí. Non é buscar unha resposta e dicir dous máis dous son catro, senón que a propia novela é unha resposta que moitas veces non nos deixa satisfeitos e que ademais nos move a facernos máis preguntas, non? Neses cruzamentos e casiñas de saída interveñen ás veces máis que a vontade propia, o azar e as decisións alleas. Se eu nacín en Londres é porque meus pais emigraron a esa cidade. E se eles fixeron así é porque miña nai emigrou antes. E se ela emigrou antes é porque foi a súa nai a que emigrou primeiro e a chamou cando cumpliu 18 anos. A miña avó emigrou. Por qué? Porque emigrou o seu avó, o seu home. Estou confundindo as xeracións. Só que ela emigrou a un país e ele emigrou a outro. Bueno, outra historia. Poderíamos enfiar unha cadea de causas ata perdernos nos nosos devanceiros. Pero a min, a nós, a todos vostedes, as circunstancias de emigración nos marcaron en maior ou menor medida. Lembro aquí mesmo que presentamos un libro sobre a emigración no que se poñía de manifesto que nos anos 70 un 10% da poboación de Betanzos estaba emigrada en Inglaterra, non? Contas de aforro, emigrantes, oportunidades laborais, educativas, tamén o seu reverso, a aflicción emocional de verse separado da súa familia. Son vidas extraordinarias, moitas veces na acepción precisamente novelesca do termo. Eu creo que ben merecen que alguén, mellor ou peor, peor no meu caso, poida contalas. No meu aceta están dende o emigrante que é quen de vivir anos nunha gran metrópole sen saber máis lingua que o seu galego natal, ou as mulleres que unha vez de regreso desta beira do Atlántico senten morriña da liberdade que lles ofrecía unha vida dura, pero que tamén tiña súas recompensas, en a que a liberdade non era unha das menores. Vidas que eu vivín, albisquei, e que, como Llamazares, tamén escoitaba, igual que el escoitaba os contos dos maquis. Por exemplo, esta foto tomeina eu nos anos 80 e foi un intre de chanza adolescente, como se pode ver perfectamente na actitude e no sorriso das persoas retratadas, non? Agora é o testemunho saudoso de quen xa non está connosco, a miña avoa Virtudes, a dereita da imaxe, e en cambio Amalia afortunadamente está viva e segue a regalarnos o seu agarimo e tamén a súa intelixencia. Esa é outra das funcións da literatura, a de deter, conxelar, parar o tempo, ou polo menos recuperalo, para nunca esquecer a memoria dos que algunha vez o compartiron con nós. Por exemplo, dous autores aos que eu admiro moito, Marcos Giral Torrente e Héctor Abad Faciolince, converteron en inmortais as figuras dos seus pais, que foron fanadas nun caso pola traizón da enfermidade e noutro caso pola das balas, como foi o caso do pai de Héctor Abad, asasinado por paramilitares colombianos nos anos 80. Tamén eu aspiro a que un lector anónimo no futuro sinta parte da inmensa fortuna que eu tiven por coñecer a estas persoas e consideralas familia miña. Se a Zeta mantén unha certa confusión, Solimán, esta outra novela, abeirase un xénero con longa tradición literaria, que é o Bildungsroman ou novela de iniciación. Neste caso, hai un protagonista principal, unha máscara que se pon o autor, que son eu. Eu préstolle escenarios e situacións da miña vida para que el se desenvolva nunha historia de descuberta do amor na idade moza e tamén as responsabilidades que conleva a vida cando chegamos á idade adulta. É un contexto moi claro, o que significa ser adolescente na década dos anos 80
e tamén acceder ao mercado laboral na década seguinte, a dos 90. Xa que logo, os nados nos 70, ou para precisar aínda máis, en 1971. Moitos dos que vimos desta colleita pasamos polas aulas dunha das escolas que fundaron os irmáns García Naveira, nas que recibimos as aprendizaxes iniciais da man de Don José. Ele é un dos personaxes que si aparece tamén na novela, é un... só hai dous que aparecen co seu nome, ele é un deles. Del ofreces un retrato incompleto, pero con aspiracións de ser veraz, e tamén coa intención de que funcione como unha homenaxe. Neste caso, a novela permite fixar a imaxinación pedagóxica dun home que nos achegaba conceptos abstractos ao terreo do concreto, gracias a unha didáctica que tiña moito de artesá, e tamén reflexiva, non era produto da improvisación. Por exemplo, ele nos explicaba que era o metro cúbico, e para iso tiña un cubo que estaba armado con varas que cada unha medía un metro. E nos pedía que entrásemos dentro do cubo, e nos dicía, ¿dónde estás? E nos tiñamos que decir, no metro cúbico. E dicía, ¿qué é o metro cúbico? E dicíamos, o aire que está contido entre todas as caras dun cubo dun metro. Que mellor forma para saber o que é un metro cúbico que entrar dentro dun metro cúbico, non? Ou, por exemplo, un elemento pedagóxico como son as barras de cuciner, el transformou unhas nun ascensor, no que cada piso era unha barra. As barras cuciner levan o nome da persoa que as inventou, empreganse en didáctica das matemáticas. Cada unha ten unha cor e un longo diferente, o que parece algo moi abstracto emprégase dun xeito moi efectivo para comunicar o que son as matemáticas. El fixo un ascensor no que cunha caixiña tiñamos que subir e baixar dun piso a outro, e gracias a iso sabíamos que para pasar do piso 3 ao 7 tiñamos que sumar 4 e ao revés, non? Logo tiña debuxos de sílabas conflictivas, e tamén tiña un semáforo que regulaba o tránsito entre a aula e o patio. E falo dun tempo no que nas rúas de Betanzos non había semáforos, pero Don José xa tiña un. Seguro que moitos dos que están na foto agora conducimos podría poñer a man no lume de que respetábamos máis os semáforos encarnados de Don José que os das rúas actualmente, non? Bueno, eu procuro respetalo sempre. Aí estamos no patio, o patio da escola, ou mellor dito, os patios. Había o superior e o inferior, este é o inferior. Aquí xogábamos nós. Era un espazo de xogo, pero tamén era un espacio de aprendizaxe. Xogábamos as bolas nuns círculos que xa estaban trazados no chan. Eran as órbitas dos planetas arredor do Sol. Formaban parte do mesmo programa didáctico que os relevos dos ríos ou as cordilleiras nos muros que delimitaban o patio, onde xogábamos ao fútbol, a relevos, a carabineros, a xogos menos civilizados como o cinto, por exemplo, pero toda unha lección de vida. Xogábamos no recreo ou antes de que empezasen as clases, que empezaban cando chegaba Don José, e sempre había alguén que estaba vixiando e o anunciaba co inevitable Don José a la vista, el que non lo vea, que vai al oculista. Os do patio de arriba tiñan máis sorte que nós, xa que eles gozaban da sombra dunhas nogueiras admirables, e que ademais lles daban o seu froito no outono cada comezo do curso. Que maravilla poder ir ao colexio e atopar unhas noces no teu patio. Ademais, eles tiñan que baixar e darnos a nós noces para compartilas con nós. Non é necesario que lles diga que todo iso desapareceu, reemprazado por construccións e espacios que eu creo que non concordan con esa idea do que chamamos progreso, que podemos convir nun movimento constante de melloras que nos conduce ao futuro. Lamentablemente, xa non podemos educarnos ao tempo que nos divertimos no patio inferior, nin tampouco gozar da praza civilizada polas árbores, pero sí podemos sacala da memoria persoal e compartila a través das páxinas desta novela. Recuperar o tempo perdido.
o tempo perdido. O tempo que pensábamos que ia durar por sempre, e agora vemos que se escapa por entre as nosas mans, igual que a auga no pedrido, cando intentamos apreixala cos dedos. Como di un personaxe da película de Coppola, Rumblefish, o tempo é algo moi gracioso, cando eres cativo non tes máis que tempo, estás desexando medrar. En cambio, cando eres adulto, precisamente o que che falta é tempo, e queres volver a ter o que perdiches. Cada vez que vexo esta imaxe, lembro a escena de outra película, O Club dos Poetas Mortos, na que o profesor Keating, maravillosamente interpretado por Robin Williams, que nos deixou hai uns meses, leva os seus pupilos a ver a galería dos retratos dos antigos alumnos do seu colexio. Todos tan novos, tan esperanzados, coa vida por diante e con moita ilusión para vivila. Igual que nós, seguramente. Ainda que nós non posemos para o fotógrafo co uniforme e a gravata do elitista colexio privado da costa leste norteamericana, como é o caso da película. E bueno, a súa ausencia xa delata quen vestía coa roupa que as nais mercaban na Coruña, e quen non lle quedaba outra que reciclar as prendas dos irmáns maiores ou mesmo ir a clase en zapatillas. Todo un retrato dun tempo e dunha xeración, e seguro que se nos remontamos varias xeracións no tempo, pois aínda poderíamos seguir nesta liña. Esta imaxe formou parte dunha exposición que se puido visitar neste mesmo edificio e que moita xente visitou tanto neste edificio como no edificio do Matadoiro, felizmente recuperado. Reunía centos de fotografías recompiladas e ordenadas por Moncho Presedo e por Tom Pena. Moita xente que a visitou buscaba os seus coñecidos, moitos deles xa desaparecidos, o cal é a proba concluinte dese paso do tempo contra o que loitamos os escritores. Seguro que moitos atoparon sorpresas, como eu, por exemplo, atopei esta, que Moncho Presedo tivo a xentileza de enviarme. Unha imaxe do meu avó paterno, cos seus compañeiros de traballo na fábrica da Luz, aínda que están identificados pelo terceiro pola esquerda. De inmediato viñéronme o meu masín as visitas infantís á fábrica da Luz, e gardo lembranzas moi concretas, por exemplo do botijo co que íamos buscar a auga, aínda que non lembro adonde exactamente, ou tamén o panel das ferramentas que tiñan ali, que todas tiñan a súa silueta ben dibuixada para devolvela sempre a posición correcta, non? Eso de un sitio para cada cousa e cada cousa no seu sitio, bueno, pois ali estaba perfectamente aplicado. Isto foi o verán pasado e aínda non sei como, pero estou seguro de que algún día topará un oco nalgún libro futuro, posiblemente cando ese edificio xa non exista e teñamos que botar man da memoria e da literatura para recuperalo. E ademais, o paso que vai, o pobre, pois creo que non vai a tardar demasiado. Son moitos os escritores que sintetizaron nunha frase esa idea de que a literatura non entende nin de magnitudes nin de tamaños. Descríbeme a túa aldea e describirásme o mundo, dicía Tolstoi, o ruso. Eu creo que unha das frases máis afortunadas sobre este tema. Así que eu, cando escribo sobre Betanzos e sobre os betanceiros, tamén estou escribindo sobre o mundo. Pero é neste escenario onde mellor se poden retratar as paixóns humanas, ou polo menos como eu as coñecín e as coñezo de primeira man. Están o desacougo, pero tamén o amor. Están a inquina, pero tamén a lealdade. Está tamén a miopía e o seu reverso, a clarividencia. E logo, por suposto, están os lugares. Os lugares que desapareceron da realidade, pero que viven na literatura. Eu a esa suma de lugares bauticeina como Untia, un dos nomes asociados coa cidade de Betanzos, e que denomina este territorio onde convive o vivido co imaxinado, o visto co lembrado, os vivos e os mortos, o meu territorio literario. De aí que eu non falo só de Betanzos, sino que falo de Untia, que é todo isto. Son mentiras, espero que mentiras fermosas para contar a verdade, pero creo que é unha gran verdade a máis importante de todas.
Gracias.